Non te lo pierdas, ahora digas a canto Veneto. Invita a Rafael. Hoy para mí es un día especial. Invita a Nico Fajo, que eu paso pipa. Eu paso pipa. Agora chamou basta para cantar, pum, este cantante vou, Pili Pampín e Marieta. Están celebrando dito do panorama, vamos a hacer un disco, unha canción, e quere que eu tamén canto un cacho. Dixo, mira, pero eu un canto, e si ti canto, fala moi ben, ti vente que ti cantas, e onde, o monte fan falta. Aparte de unha cousa benéfica, que eu fajo sin problema ningún. Eu, se chamar para ser destre e a Valadares, sería hai un centro cultural que pasan de maravilla e hai moita parlante e venir contar contos. Eu vos contar un pouquinho da miña vida. Eu estaba falando dunha nai, de outra nai, que non conoce moito a miña historia. Que nai fala, nin que outra nai, nin que nada. Eu teño tres nais. Unha foi que morreu, adoptiva, que morreu de medio con 93 anos. E agora queda a miña tía, que tamén foi unha nai que me criou sempre, estuvo sempre ao meu lado, e máis miña nai a biológica, que xa ten 85 anos, que é mi geni figura hasta la sepultura. E son fillo de solteira. Mira que suerte. Unha nai que me pareu, unha nai que me criou, unha nai que me adotou. Tres nais, fillo de solteira e meu pai néjame. Tamén é mala suerte, Meu fillo cruzouse unha vaca e dixe: Marquesa, vas ir presa, que era ele. Era, non hai dúdas, era ele. E mira que burro foi, que quedou solteiro e miña nai solteira. Agora podían dormir cantos con este frío. Fíjate, miña nai tuvo a mí aos 40 anos. Eu tiño 45 que o fixen en maio. E eu recordo cando eu tiña 12 anos, 14 anos, me vese un pouquinho de sentido, e dicía eu, arre chico, miña nai con 40 anos que pouco sentido, ter gana de dar yo a triqui-triqui e quedar en barrijado. E agora teño o seu, digo, carallo, estaba no millón. Oh, é con 50, e epa, millón ainda. Hai que estar sempre de maravilla. Eu contaba os anos, son coña nai, porque mira, 45 anos cumprí en maio. Antes chego como hoxe, de traballar ou tal, ou onde estou traballando, e chego tarde. Este días que chove non vale. Ten que ser os días que non chove nada. E eu vivo no alto da aldea. Entón, chega a miña casa, todas as luces apagadas, a 1 da mañá, as 2, todos dormindo. E eu chego a miña aldea, a miña casa, abro a ventana, a xente toda dormindo, apagada, empeza. Empezan os caras da aldea. Empezan a encender as luces, a llorar mi Dios. E por la mata, o barato sale cara. E o por qué? Se comprara ese 880 ou comprar la jejoneta, un día dixo la jineta, bueno, é la única de cada persona. E digo, é cando comprou? Non sei que comprou, porque hasta as letras non se entenden. Se eu dixo non sabe ler moi ben, que probablemente non lees sempre dixo a costumbre. Que eu sei ler, que eu fui á escuela de Doña Carmen, moi boa maestra. E bueno, sí, home. Aprender unha poesía, que al día 12 anos da recita hoxe todo, ya sei outra morte. La niña máis pobrecita, madre de Lusto, señor Socosta, actividades condiciones con rumor. Sei nada tal vez que yo diga ela, cala outra. É larguísima, e tal. E non te pare que yo, como Rosilla, que fixeches, xera? Provei? Non é o terrón de la vida, eu será, onde está? Na cociña, xeo, que fixeches, que se meche na boca? E era, o blando non é o castaño, xeo, é colicuado. Non se traga, parece cartón seco. Escupido. Pois eu era o duro, porque o duro non é ruído. O duro dixera, o duro, meu fillo, é o blanco, metí na boca, saquei os dentes enganchados. Tuve que arrancar da cousa e metí para dentro. Se o que me na boca, onde está? E dixera, está no caixón da do chinelo. O caixón do chinelo. Eu abro, xuro vos que foi certo. Eu xa me quedei a mí e dixo, ai, Dios mío, vos sabedes o que meteu miña nai na boca pensando que era o terrón de Navidad. As pastillas dos chinos de encender a cociña de ferro. Eu veo para a habitación, entro de mico dun lado, mico do outro, empezar a presentar unha cousa e outra, e a facer os preliminares tan importantes. Entón se empezan a quitar a roupa toda, tal, aquilo parecía 9 semanas niña, mico dun lado, mico do outro, hasta que empeza a baixar coa cabeza, e baixa onde non tiña que baixar, e levanta a cabeza para arriba e dixe, ai! La madre que te parió, pero te estás cheirando moito e a cebola. La madre que te parió a ti, mentireiro. Ti non eras o que decías que estabas operado e non cheirabas nada, Ariel. Non cheiro nada, pero estaba chorando os ollos. Unha vez, sendo eu rapaz, chama e gudimar a manillar de bicicleta, con 18 anos recién cumpridos. Resulta que eu con 18 anos, con 14 anos, ando unha tarde miña nai maña comprou unha moto, comprou unha moto. Entón, a comprar unha moto, eu íbamos na miña moto
5. Aleno na moto. 5. Na moto éramos lo peor. En Aleno, salvajes. Aleno me era aquilo, eu digo, agora, hijo de mi madre, que nido calía había, Eu, para a primeira vez que lle pedí unha moza para bailar, e eu bailas, doicho un haste que te quita a cabeza. Eu xa pode ter bailar o ajarrado, pode ter ouro, eu non pido máis. Outra vez deu unha onda a min, que eu non lle pedí máis a ningún, eu bailo contigo se me invitas a un bocadinho de chourizo que estou sin cenar. E eu, aunque sea unha hamburguesa completa, vente. Fomos a bailei o ajarrado, por primeira vez na miña vida, por invitar a hamburguesa completa, ali na cafetería. E íbamos na miña moto, mira como éramos, íbamos na miña moto, 5, sentados na Derby Variant, que eu comprei a Derby Variant porque me dixeron, Isi, compra a Derby Variant, que a moto dixo, a outra, a Despino ten corría e patina allí. E eu que entendía menos que a entendedora, eu dixo, bueno, María, bueno, a que sea, a la comprei a Derby Variant, por qué? Porque era con cadena, transmisión de cadena. Non andaban nada, aquela había costa arriba, eu, mira que perna teño eu, mira, un toro, por qué? De pedalear na puta moto. Costa abaixo ainda andaba, pero justo no tubo de escape aquel, o metro aquí, ya sun 5. Eu daba de velocidade a marcha abaixo, e eu que chegaba tamén, xa non pasaba de 50. Costa abaixo que andaba, eu puña arriba do cabalete, e aceleraba, aí eu claro que lle vengo, aí andaba de nada. E íbamos 5 na moto, eu xa me dicía aos compañeros, por que lo hacían escarranchar as pernas? Porque tenía que meter unha perna no radio e non na perna. Porque costa abaixo, porque carajo, íbamos 5 na autopeso. Íbamos benditos, porque íbamos lá benditos. Esa verdade, non chegamos un vídeo na moto, vale, a la diana, chamando a conducir, eu non tiña un Francia que pasara nas pernas, xa unha das italianas que se dá de miña mãe. Ai, puente para! Xa frenei, frenaba aquí para a 60 kilómetros. Pero al final, miña nai compra o coche. Que coche comprei? Fiat Tempra, inyección electrónica, gasolina, trajaba a Dios y su madre. Eu me comprei o coche, e ser pas pague, comprei o coche porque era electrónico. Non tiña conta kilómetros, poñía 87, 88, 65, todo en electrónico, que lo metía ben. E tiña un botón que poñía Economy Power. Se lle pisabas Power, e a hora gastaba gasolina. Se non, quitaba o pé, Economy. Eu baixaba as cosas abaixo, desde a estrada que chegaba a Santiago, punto morto. Con tempo de me conta que gasta máis un punto morto que nunha marcha larga. E íbamos vendidos que mira que peligro un punto morto, E a veces chegábamos a baixada, había que subir a bandida, puxade! Venga, que se enganchamos na outra costa. Enganchábamos, e non fijamos con cuidado que a inercia podía moito, E eu tamén, quitame o carro, quito para conducir, alame como venía o coche, despois de andar atrás dela, e gastei unhas botas, eu gasto un pecho grandísimo, gasto 44-45, entoxeime nunhas botas que vendían cando veo a área central, mira os anos que hai, entoxeime nunhas botas, o cordel, os cordóns iban polo tacón, unhas semillas por aquí, levabas hasta a playa en bañador. Non vou contar en confianza. Nos polo vídeo pensaba cousas que tens e xa é unha droga, Porque eu chegou un punto que me picaba tanto que ia quitar os calcís para rascar. Hasta me gustaba rascar os pies. E tal, eu lle de miña cuñada e dime, que haces? E eu, ai, Ana, como una cosa en los pies que se me pica, pero rasgo, me encanta de rascar. E di ela, eso hai un líquido na farmacia que te quita todo eso. E eu, a mí non me faz eso. E di, sí, se vas que me da pena quitarlo, E dixo ela, te lo compro ya mañana e lo eches. E eu, vale, pues compro. Vengo ao día siguiente, miña cuñada compra, e dice, tengo aí el líquido. Fun ao couso, os chilenos do estado, pois o líquido, boteino, bueno, ao día siguiente, maravilla, fun comer ali con eles, de maravilla, xa non me picaba nada. E miña tía comemos ali todos, bueno, e veamos posto, miña tía fai uns queixos riquísimos, come o queixo, salía rancio na alcatriá. Coño, a rechica que máis callou o queixo, madriña. Sempre sale ben, que máis saleu. E xe tía, sempre me cuaja moi ben, non se non cojou nada. O que estamos pensando. Eu curei os pés co líquido de cuajar os queixos, e miña tía botou os queixos co líquido de curar os pés. Nada na boca. Pero xa, o vais a beber a boca. E tal, este pouco me había comprar as botas á área central. E digo yo, estas. E pai, digo, que non me xo, o 44, o 45, mas te doy 45, se quedan flojos, te doy outro. Mete as botas, apretaba. E oi, me cago no carallo 29, e os dedos así para atrás para el chile, eu así. Hacía chento de calzado, no puedo, fora. E mi compañera, apreta, no, que non me vean. E ela,
Puentes son moi caras, se te apretan non leves, tío, coño un número máis, que xa 46. Que, bueno, igual o 46, xa unha vergonza, tía. Se digo que jardisco, no, 45, non coño máis. E tal, coa miña colle, yo levas así. Se vixo que tal, digo, que se está aquí no zapateiro. A la colle, a la vou pagar as botas, e cando vou pagar, digo, mira, me cobres? El, sí, ahora mismo tal. Meta man dentro e di, ai, le volviste a meter los papeles. Problemas. E a miña nai aparcando, miña nai a aparcar era o mellor sensor que había, era a miña nai. Dalle, para, xa lle deches. Así. Porque, o Rafa, que non sabe non me dixas, e dicía a meu fillo, o que non sabe como que non ve. E digo, pero que vou bater. Bueno, non lle fai mal ningún que vas tener os parachoques. Era de pensar que o coche non era un coche de choque, xa non sei por o que era, bueno. Era tremendo. Buah, Vigo para nós era como ir ao estranjero. Horrible, pero xe desde a miña casa a estrada leva 5 minutos. Antes levaba 1 hora e cuarto. Eu recordo no autobús que iba para a estrada, desde a miña casa desde Arca, non Arca do Pino, Arca da Estrada, ir sentado aquí unha jaula, estrado con toxo e os becerros aquí vivos. E eu metí o dedo na boca e dixo, pequeniño. E dixo, vai chorrer un dedo, cabrón. E non roe nada que non ten dentes, que é o becerro. Claro. E os porcos iban no autobús, debaixo dunhas jaulas que había, para traerlos para a casa. E me hai dicir do autobús, no quieren los cerdos enriba da roda, E a Rosa, que máis dá? No, que van con ese ruido todo a cabello, e chejan estresados. E despois me colla carne asada. Pois os porcos de miña nai viajaban en clase business, no medio do autobús. E antes no medio, señores preferentes. Arriba que embaixo, vela, quiniños, gala, niños, vela, era tremenda. Eu recordo iso todo, mira como foi cambiando, pero claro, imaginaros a estrada, imaginaros ir a Vigo. Vigo era para nós lo más. E eu digo, vamos a Vigo. Vale, vamos a Vigo. Non había GPS nin cousa que se lle parecera. Había a muller coa carreta. Unha muller que anda todas as aldías coa carreta. Nunca leva nada na carreta. Pero ela ten a aldía toda controlada. Menos o día que rouban, que ese día non quitou a carreta. Ahora montamos no Renault 5 dele. Aquilo fomos que parecía un niño de ratos. 5 personas no Renault 5 e a ventanilla e os meus tornillos todo aquí para cá. Parecía que parecía Robocop. Eso do viaxe. Eran 2 horas e media, a Vigo, cuidado, que non era broma. Para mirar colle, ahora tiramos todo para tal, a parque tamén de Cadrón, imos para a discoteca e eu, o que policía antes, nunca lijaba. Queres que a noite liguei como unha menina portugués? Mira o que entendía eu de portugués, que a primeira vez que fui a Portugal, en octavo de Jerez, dixeronme, moito obrigado. E xeu, sí, todo moi obrigado, e saiu tudo. Cuidado, Bueno, millorei algo, pero hai 2 anos ou 3 fui a Francia e quería buscar un hotel para dormir. Pois se estuveste en Francia, non dixades nada, E de repente colle e vexo, hotel de Villa. Eu, ostra, hotel é hotel, Villa, hotel do pueblo, turismo rural. Claro, xeus que turismo rural toda a vida, non vai quedar máis voltas. Para mirar colle, baixo, eu sabía que a habitación era Chaples. Eu, s'il vous plaît, Chaples? Ah, non posible, non, merci, au revoir, marchei, xeu, non, aquí está completo, aquí non nos quero, vamos, arranca. Andamos 10 kilómetros, outro máis bonito ainda, hotel de Villa, de hostia, eche como a CNH, hai nos en todos os pueblos. Baixo de outra vez, s'il vous plaît, Chaples, deux personnes. Merci, au revoir. Eu pisei bosta, por que cada lle pasa que non dá de ninguna? Moito ao turismo en Francia. Se aquí está pouco guai, tira que tomamos outro. Tiro outra vez, 15 ou 20 kilómetros, outro hotel, outro. Había pila, parece. Arriba. Caralho, arriba tamén queda como caralho, pero bueno. Eu tamén con a minha portuguesa, eu gosto de ti. Ela, eu gosto tamén de ti, Manuel. Eu chamo Maria, e de onde és? Dixo ela, mas eu sou de Madeira. Eu, caralho. Madeira, a mí que se me gustou cantar árboles, eu sou cantando pino, americano, castillo e tal. Hostia, esta ten veces para facer plantacións. Madeira, e hai unha madeira de ti e tal. Era así, Madeira, un xardín. Eu non, flores non, eu madeira, árbol, eucalipto, pino, rolo americano, castilleiro e tal. Si, o grande roble, grande castañaro, e todo lindo. Hostia, este é a miña, que non está reídas, E tal, e pela colle, bueno, empezamos a agarrarnos e tal, e eu tamén gosto. Non tarda 5 minutos, chega meu vecino.
Cuente, eu, que? E vámonos. Eu, no, quedamos neste ano, non cambiamos. Non cambiamos nada. Son as 3 da mañana, teño que marchar, mañana domingo, teño un bautizo, eu teño que marchar, teño que dormirazo. E o tío, Ramos, por favor, non, que sí, tío, que teño que marchar. E o home, non me fas que pongas que dijo, queda con ela. Eu, todo quedar con ela. Unha vez quedei nunha discoteca, calaba a boca, pero non quedei por quedar ni ligar ni nada. Quedei con uns amigos, os outros marcharon pensando que marchaba con uns pensando que marchaba con outro, e marchei a dedo para a casa. Se vos digo que me colleu, non credes. Tráfico.